En Palma de Mallorca, a cidadanía volveu sair á rúa contra a masificación turística. É a segunda vez xa este ano que exixen un cambio de rumbo que garanta condicións de vida aos residentes, entre elas, por exemplo, o acceso a vivendas accesibles. 111 colectivos veciñais, ecoloxistas, sindicais, educativos e culturais volveron tomar as rúas de Palma contra o turismo masivo. Entre os turistas que visitan a illa estes días atopamos percepcións diferentes. Unha chinesa compara co seu país e non ve masificación. Outra estranxeira asegura que hai lugares máis concorridos. Este neozelandés si ve as praias cheas. Sobre todo as fins de semana, puntualiza outra visitante. Os veciños coinciden en que hai que cambiar de rumbo, en que a masificación turística afecta as súas vidas. Nos cartéis da marcha podíase ler, por exemplo, o voso luxo, a nosa miseria, ou ti gozas, nos sufrimos. A delegación do Goberno en Baleares estima que a manifestación reuniu un mínimo de 10.000 persoas.